fillos a cargo e situación monoparental solicitou unha axuda de emerxencia o 2 do 12 do 2013 en concepto de alimentos, pendente de resolución. Unha muller de 44 anos, con un fillo a cargo monoparental, con unha contía de ingresos medios ao mes de 325 euros, solicitou o 4 do 12 do 2013 unha axuda de emerxencia por alimentos, pendente de resolución. Unha muller de 41 anos, con 3 fillos, monoparental e cunha media de ingresos de 524 euros, solicitou o 12 do 11 do 2013 unha axuda de emerxencia por alimentos, pendente de resolución. Un home de 41 anos, con 3 fillos a cargo, con unha media de ingresos mensuais de 222 euros, solicitou o 19 do 3 de 2013 unha axuda de emerxencia por alimentos, pendente de resolución. Esta é a realidade do país, señora conselleira. Esta é a realidade de moita xente que pide axudas de emerxencia social, que solicita o Risga e que pasan meses, hasta 7, 8 meses e sigue pendente de resolución. E depende de vostede, porque vostede e o seu departamento o que ten que asinar esa resolución por alimentos pendente da Risga. Señora conselleira, fai uns días facía público o Concello de Pontevedra os seguintes datos. No 2013, 185 expedientes abertos de Risga. Foron resueltos 88, pendentes de resolución 81. No 2014, 68 expedientes de Risga abertos, pendentes de resolución 62, o 91%. Axudas de emerxencia social no 2013, 218, pendentes de resolución 37, dos cales lle leín os perfiles, algúns dos perfiles fai un momento. No 2014, 44 solicitudes de axuda de emerxencia social, pendente de resolución 44, o 100%. Podemos ir a concellos máis pequenos, a concellos de 10.000 habitantes. Por exemplo, un que ronda os 14.000 habitantes. Esta semana resolveuse o Risga que estaba pendente de setembro. Teñen 8 sin resolver, os que median entre setembro e o mes de maio de 2014 no que estamos. Non vou a lerlle o que di o Valedor do Pobo da necesidade de que se resolvan urxentemente. Non me diga, non me compare ni con bipartitos ni con a era da prehistoria. Señora conselleira, sinceramente, por que se incrementou a media de tramitación do Risga en 3 meses máis que o ano pasado? Denos unha razón e, sobre todo, unha solución. Turno ahora para formular a